Esta pode ser unha das imaxes máis icónicas dos últimos anos en defensa da Ría de Arousa. Dúcias e dúcias de barcos, ata 300, arrouparon o buque Arctic Sunrise de Greenpeace á súa chegada a Rías Baixas procedente das Bermudas. Embarcacións chegadas de todos os portos da zona foron ao seu encontro ata a boca da ría, atravesando axuntos ata chegar ao ramal. Alí permanecerá ata este domingo, sumándose ao berro de auxilio polo futuro do mar de Arousa. El Arctic Sunrise, como cualquiera de los otros barcos que tiene la organización, trabajan precisamente para esto, ¿no? Para apoyar a las comunidades locales, también para hacer investigación, ¿no? Y ver toda la biodiversidad que existe en nuestros océanos y que mucha de ella a veces ni siquiera la conocemos. Y también, bueno, pues para contagiar a la ciudadanía, ¿no? Para abrir las puertas de los barcos, contar lo que está ocurriendo. Greenpeace celebra alianza coa plataforma en defensa da ría. Aseguran que unidos a mensaxe chega máis lonxe. Estamos moi orgullosos en Greenpeace desta alianza que fixemos coa plataforma en defensa da Ría de Arousa, porque o ecoloxismo e o noso sector primario, especialmente a nosa pesca artesanal, o noso marisqueo, a nosa acuicultura extensiva tradicional, necesitamos traballar xuntos e xuntas, porque a todos nos interesa a protección dos ecosistemas, a protección dos hábitats, porque tamén do que dependen as nosas vidas e o que articula gran parte da sociedade galega. Esta mañá, ecoloxistas e sector do mar reuníronse nun encontro que serviu para poñer en riba da mesa os problemas que atravesa a ría. Por unha banda, o cambio climático que está a provocar un incremento da temperatura e cambios nos ventos do nordés, mermando a súa capacidade productiva. Ante este problema global, dende a PDRA demandan solución sobre o terreo, restringindo ao máximo a contaminación. A administración competente ten que actuar onde pode actuar. Onde pode actuar? Pois pode actuar claramente restringindo a contaminación, ponendo normativas moito máis exixentes no que se refira a contaminación dentro da ría, actuando dun xeito moito máis taxativo, moito máis eficaz. Insisten en que a baixada da produción seguindo a máis con este último ano especialmente grave. Advirten que a todo isto hai que engadirlle agora a bomba de reloxería que din e o proxecto da macrocelulosa de Altri. Sería poñernos xa o crucifijo en riba e matarnos dunha vez por todas. É dicir, iso é unha bomba de reloxería que está aí, que se vai adiante, iso vai acabar co resto que hai principalmente na Ría de Arousa. E defenden que fronte aos 500 empregos que se xerarían en Altri, aquí hai en xogo 19.000 postos de traballo en múltiples sectores. A Ría de Arousa, en marisqueo, somos 19.000 persoas, son postos de traballo directos, porque non só somos mariscadores, hai depuradoras, hai placeiros, hai hosteleiros que ao final todos viven do mesmo, porque se non hai barcos, eles non van ter traballo. O Arctic Sunrise continuará todo domingo no ramal con acceso libre á cidadanía. Ali celebraránse ao longo destes días distintas actividades a prol da defensa do medio ambiente.